A ver, de que Pois vais? nada, o espectáculo está plantexado como un só, con compañía, digamos. E a película vai de os 4 puntos cardinais que teñen as almas das persoas. Entonces, na búsqueda deses 4 puntos, e cando os analizas, e miras, e os mezclas e todo, pois chegas ao convencemento de que eres ti mesmo, e todo eres ti, máis os teus 4 puntos. Entón, é unha reflexión sobre os distintos estados e maneiras dunha persoa. Cada punto cardinal ten unha serie de adxetivos, se adxudica unha serie de adxetivos, e en cada cultura se lle poñen uns diferentes. Os orientais teñen uns e nosotros os occidentales temos outros. E bueno, é un pouco longo o proceso hasta onde estamos agora, de pensamento e de traballo físico e tal. Entón, o norte, por exemplo, son os movimentos do norte, con esos construimos o norte é a loita, o norte é o masculino, o non perder o norte, o sur é o feminino, o amor xigante, o leste é o nacemento, a capacidade de rirse dun mesmo, o oeste é a madurez. Bueno, estos e algúns máis. E entón, bueno, coa danza tradicional creo que ten a suficiente capacidade, entidade e presencia escénica e capacidade de transformación como para que todos estes puntos e todas estas sensacións se fagan a partir do baile e a partir da música. A min acompáñanme dous casi cuarentóns que son Xosé Luis Romero e Suso Bamonde, e estamos aí os tres xa a punto de... estamos á porta da iglesia, xa nos falta nada, estamos en capilla. E, bueno, estamos moi contentos co resultado e espero que a todo o mundo lle guste. E o que non lle guste que lle bote azúcar.